Nós cando facemos cursos de micoloxía, de produción micolóxica, non adoitamos empregar o termo cultivar por un motivo. É porque a xente adoita asociar os fungos, os cogomelos, con plantas. Entonces, justamente, é importante destacar que o fungo non é unha planta e que ten máis semellanzas cun animal, que, como ben sabemos, nen o cultivamos, nen o plantamos. Simplemente facemos que o seu ciclo de vida, a súa reproducción, ocorra dun xeito controlado, de forma que poidamos adaptalo ás nosas condicións. Máis que nada, domesticar, proporcionar de un modo non salvase unhas condicións de vida a un ser vivo, controladas e adaptadas á sociedade humana. E iso é o que facemos cos fungos, vale? Extraémolo da natureza e poñémolos nunhas condicións idóneas para que sermolen non sería o termo adecuado, para que se desenvolvan, vale? Entonces, antes de comenzar coa domesticación, que é algo que temos moi asociada a nós, habería que falar que antes de que nós comezáramos a domesticar cogomelos, xa o facían outros organismos, justamente estes organismos de aquí, as formigas. As formigas da tribu Atini son un grupo de formigas que teñen a capacidade de cultivar, entre comillas, o micelio do fungo. Igual que levan as follas dende a un espacio natural hasta o seu formigueiro para facer unha despensa, estas formigas aprenderon que levando trociños de fungos que foran comestibles ata o seu hormigueiro e dándolle unhas condicións idóneas de humidade, podían manter un cultivo continuo de cogumelos, de fungos. Pero habería que ver un poquinho en perspectiva o que é o tamaño da formiga co que é o tamaño dun cogomelo. Como vemos, son tamaños moi diferentes. E como é lógico, estas formigas non lles interesa obter o cogomelo final. Entonces, no seu proceso de cultivo, o que fan é destrozar todos os primordios que podan surdir e alimentarse únicamente do micelio. É un sistema que, como imos a ver a continuación, englobaría as fases de illamento, entre moitas comillas, porque illar casi non illan, simplemente consiguen unha expansión boa, e a parte de expansión, que é realmente o que consiguen. Consiguen expandir e darlle unhas condicións óptimas ao micelio para que creza, vale? Estas formigas son as primeiras dentro do reino animal que conseguen domesticar os fungos, os cogomelos. Pero teríamos que pensar primeiro que é o que fai o ser humano querer domesticar algo. E para querer domesticar algo, primeiro temos que darlle un valor, de saber o seu uso. Non imos domesticar, por exemplo, un trozo de pau que atopamos no medio do campo, porque ese trozo de pau ímolo poder atopar dun xeito continuo. Entonces, teñense que dar dúas condicións. Que o que queramos domesticar este dun xeito temporal dentro da natureza, non o poidamos atopar dun xeito continuo, e o segundo, despertar un interese dentro do ser humano. E para falar justamente do interese que desperta dentro do ser humano os fungos, temos o primeiro dato de presenza, de uso de fungos por parte dos humanos que fan referencia justamente a Otzi, unha momia que se atopou nos Seos, e que levaba consigo dous cogomelos. Por unha banda, levaba este cogomelo de aquí, que é un cogomelo moi coriáceo, levaba outro que é moi coriáceo, pero este máis ou menos sabíase para que o podería querer, porque a nivel etnográfico, a nivel etnomicolóxico, seguiuse dando o uso que tiña este cogomelo en diferentes rexións nórdicas. Este cogomelo emprégase justamente para facer lascas, para facer lume e encender o lume. Entonces, enténdese que poidera querer levar este fomes fomentarius, unha especie de fomes, vale? Que ten unha capacidade de prender moi fácil o lume, vale? Outro cogomelo que levaba consigo era justamente este de aquí, que xa hubo durante un tempo bastante dúbida de por que querría levar un Pictoporus betulina, un Fomitopsis betulina, un cogomelo un poquinho coriáceo, ata que se descubriu que este cogomelo tiña unhas propiedades medicinais que poderían ser empregadas para como antibactericida ou incluso como hemostático, vale? Unha lasca deste cogomelo podería poñerse nunha ferida entre comillas,
non sería o xeito máis idóneo pechar un sangrado. Vale. Entonces vemos que o uso tradicional dos fungos venden de moi antigo. E lóxicamente nunha momia desterrada non imos poder atopar cogomelos deses que comemos, deses que acaban pudríndose ao cabo de unha semana, cando as temos na nevera, por exemplo. Entonces, a onde temos que ir para ver o primeiro uso, a primeira citación de cogomelos comestibles? Deberíamos de ir justamente a unha parte que é moi mística, entre comillas. É unha parte etnográfica que vou intentar tocar un pouquiño por riba para non cometer erros a que non son especialista no tema. Justamente unha das partes máis importantes da etnografía de fungos é a parte do soma. Existe unha historia bastante interesante do soma e do emprego dun elemento milenario e milagroso en diferentes culturas, escrito por Watson, por un economista que se afeccionou aos fungos, e que é moi interesante que poidades buscar. E máis, se podo despois poño vos a referencia do libro un poquinho máis. Se non me confundo, o libro é Soma, o libro buscando a divinidade, o elemento místico da divinidade, se non me confundo. Este Soma intenta, nun primeiro momento, relacionar o uso de fungos milagrosos con rituais tanto en Grecia como en Roma, vale? Pero centrándonos justamente nestas dúas zonas, sábese que, por exemplo, nesta época consumíase o chamado boletus, que por aquela se chamaba porcini, como un elemento pouco prezado, vale? E, sen embargo, había un elemento que se aprezaba moito polos césares, que é a manita cesárea, a manita do César. Existen historias alrededor disto, pero tamén existen bastante erros alrededor da asociación de intoxicación con a manita faloides a diferentes césares. Isto sería mellor que, se tendes interese, fixéramos unha charla xa buscando máis información, especializando máis no tema, ou incluso unha compañeira nosa que está facendo justamente a tese en etnomicoloxía, igual podería aportar algo sobre este tema dun xeito máis preciso. Pero en principio os últimos transcritos que hai sobre este feito de intoxicacións con amanita faloides parecen indicar que son falsos, vale? Pero o que sí ocorre durante esta época é que se asocia moito o que son os fungos como o seu uso natural, dun xeito dividido en dúas bandas. Por unha parte hai unha parte mística, por exemplo, as trufas asociábanse cos raios de Zeus, e por outra parte hai unha parte natural na que se valora a parte tóxica dos cogomelos. Durante a etapa de Roma e Grecia non existe unha creencia de que os cogomelos teñan un valor divino, vale? Tras isto comentar tamén que, por exemplo, no caso de os dous autores referentes que hablan de cogomelos durante esta época son Plinio o Vello e Discoriodes.